Na filosofía do tempo, o presentismo é a crenza de que só existe o presente e que o futuro e o pasado son irreais. As entidades pasadas e futuras interprétanse como construccións lóxicas ou ficticias. O contrario do presentismo é o eternismo, que é a crenza de que as cousas do pasado e as cousas que virán existen eternamente. Outro punto de vista denomínase ás veces a teoría do tempo do bloque crecente, que postula que o pasado e o presente existen, pero o futuro non. Recordas o que pasou mañá? Esperas o que pasará onte? Todo ocorre simultaneamente, pero só percibimos o presente. O tempo non pasa, somos nós os que imos pasando por el. Por outro lado, o tempo é relativo a cada quen. Non é o mesmo estar 2 minutos sen respirar que 2 minutos falando coa persoa que che gusta. Podemos ver o pasado directamente no presente. Ocorre coas estrelas que están a millóns de quilómetros de nós. A luz que emiten tarda anos en chegar á Terra. Cando esta chega, estamos vendo unha luz do pasado directamente no presente. A relatividade di que pasado, presente e futuro suceden nun mesmo plano. Iso quere dicir que agora estás dando os teus primeiros pasos. Celebrando o teu aniversario, casando, viaxando, nacendo e morrendo ao mesmo tempo. O onte e o mañán é o mesmo, só que aínda non recordas o mañá. Non existe o tempo realmente, só é un modelo que construímos na nosa consciencia para describir de algunha forma o noso camiño. Xa está todo feito. Considero que importante non é o que pasou nin o que vai ocorrer, senón o presente, porque sen decatarnos estamos desperdiciando os mellores anos das nosas vidas, planificando o noso futuro perfecto, cando que a realidade importa é o aquí e o agora.